sabedes que no programa estaba Iago Martínez, xa ha visto que non vai poder vir, problemas de traballo no concello, non puido finalmente chegar, chegará máis tarde, xa, ya con Xulio Ferreiro, que estará por aquí, pero non dá chegado a mesa. Esta mesa que, no título que está no programa, novas ferramentas para o cambio, ampliando as lógicas partidarias. Imos falar dos partidos. Creo que falábamos antes no xantar que posiblemente sexa das mesas máis polémicas ou que poden dar pé a máis polémica, ¿no? A máis criterios encontrados. Quizás nas outras mesas hai unha discusión sobre o diagnóstico, no que seguramente no diagnóstico estamos, creo que todos e todas, bastante de acordo. Quizás esta mesa vai un pouco máis encaminhada a solucións e a construcción de alternativas, ¿no? Os partidos, xa en sí mesmo, relacionado co 15M, son un tema necesariamente polémico, ¿no? Os partidos, naquel ano 2011, nas prazas, era un dos objetivos da crítica, ¿no? Como moitas outras institucións de todo tipo. Había unha crítica ao bipartidismo, sobre todo, pero había unha crítica aos partidos, casi en xeral, como unhas estruturas que quedaran bellas e que, en algúns aspectos, non funcionaban. Desa crítica, agora, cinco anos máis tarde, xa levamos un tempo nun proceso de construcción, ¿no? De construcción de alternativas. Non nos gustaban como funcionaban os partidos, como podemos facer para construirmos os partidos hoxe en día. De outro xeito, con eso que se veu denominar nova política. Os partidos, ademais, estaban moi presentes, ¿no? No 15M, pos-15M, con aquilo que esa crítica que se facía, que, bueno, se tanto protestades, crear un partido, montar un partido, ¿no? Pois, iso que foi pasando nos anos seguintes, penso que con moitos erros, pero iso non é inicialmente unha crítica, ¿no? Es decir, vivimos, ainda estamos, un tempo de experimentación, de probar cousas que funcionan, outras que non funcionan, de contradiccións, ¿no? Imos cabalgando en contradiccións e avanzando a pesar delas ou grazas a elas ou metidos nelas, ¿no? Podíamos discutir que é a nova política nesas contradiccións, ás veces antes na última mesa da mañá creo que se dicía, bueno, canto de na nova política queda de machismo e desas prácticas que nos bellos partidos ou na bella política había de ese machismo. Bueno, pues como esa crítica, como esas restos de machismo, seguramente habrá restos de outras cousas que ainda na nova política, nos novos partidos, non se conseguiu eliminar. A nova política e os novos partidos son, ás veces, varios partidos en un, ¿no? Es decir, aquí en Galicia temos moitas experiencias de confluencias, ¿no? Como tamén quedou como concepto. Xa dende AGE, que quizás foi un dos primeiros intentos e primeiros éxitos, e si quedou, foi estudado ata as mareas, tanto a nivel municipal como o despois o que foi máis recentemente en Marea, ¿no? Pois falaremos, eu creo que se fale disto aquí, porque unha cousa son as confluencias, iso é, en certa maneira, un partido, pero un partido formado por partidos e por xente que non están partidos, en afiliación. Non, como se pode conxugar iso, non? Ou si se pode conxugar, esa é tamén a pregunta. Non me vou estender moito máis, é unha mesa, lanzareilles preguntas, intentarei que esta primeira parte sexa relativamente curta, que as intervencións sexan curtas tamén e áxiles, para que quede tempo, dentro do pouco tempo que temos, que temos unha horiña máis ou menos nesta mesa, para que tamén as intervencións dende o público. A primeira cuestión que vou formular é máis xeral. Despois iremos ás cousas concretas do pasado, do presente inmediato, do pasado inmediato e do futuro que temos por diante, tamén de forma inmediata. Pero a primeira pregunta, bueno, quere ser un pouco provocadora. Primeiro, fan falla os partidos hoxe en día? Porque nas prazas sí que estaba ese debate. Eu creo que quizás quedou nos últimos tempos, nos últimos anos, quedou imposto que sí que fan falla, pero en todo caso serían outro tipo de partidos, ¿no? Es decir, que función deben ter os partidos hoxe en día, neste novo tempo? Deben ser parecidos a como eran antes, digamos, antes abranguían todo, ¿no? Era unha representación institucional, pero tamén era unha organización social. Deben ser algo máis líquidos, máis estreitos,
ou como deben ser os partidos e a política partidaria ou similar? Empezar, se queredes, imos por orden ou... Bueno, boas tardes. Nos presentamos. Bueno, son Yolanda. É un temazo, realmente, non? Eu creo que no marco que circunscribía este debate Marcos, a cuestión é que estamos diante dunha profunda crise de representación e, por ende, o suxeto principal, non? O xeto, digamos, de contradicción son as estruturas partidarias, non? Eu creo que as estruturas partidarias teñen que ser volteadas de arriba a baixo. Creo que deben de existir, pero creo que teñen que ser revisadas completamente. E vou tentar explicarme, ainda que despois, para non enrollarnos, pediré a palabra. Eu creo que no novo tempo político hai como dúas accións que deben de conxugarse, non? Unha é, por unha banda, o que está xurdindo novo, que eu creo que o que estamos a construir é un suxeito político que aínda non temos debullado, non? E que temos a obriga no noso país de construir, o dicía Marcos, arrancamos con ADE, pero agora estamos noutra cousa xa e non sabemos moi ben cara onde estamos. Eu creo que temos a obriga de construir un suxeito político para algo máis que irmos ás eleccións, non? Xa sabemos, temos demostrado que cando hai eleccións sabemos concitar fórmulas e ademais exitosas. Pero eu creo que a este país o que lle falta é que concitemos ou formulemos un novo suxeito político que ademais que ten que ter forma, non? E ten que ter unha forma colectiva, a mí me gustaría que fora femenina, que fora dúctil, que fora amable e que fora horizontal, non? Isto é moi complexo, sobre todo polos intereses e as pulsións profundamente masculinas, xerarquizantes, que teñen os partidos políticos. Pero como primeira reflexión, eu creo que os partidos teñen que estar, pero non teñen que ser. Non sei se me explico. Estar e ser. Por tanto, deben estar, pero non deben ser o noso ser. É dicir, que son máis partidaria no tempo actual de que acomodemos pois a realidade da cidadanía a un novo tempo político que nos está dicindo, e isto creo que é o cambio político do que fala a pregunta que nos formula Marcos, e é que algo mudou dende o 15M, e o que mudou é que o que era o vello réximen económico, as vellas estructuras, o bipartidismo, xa non vai a ser nunca máis o punto de unión, non, das xentes do noso país. En segundo lugar, que a xente dixo que quería participar e formar parte do proceso político de cambio, e isto mudou singularmente a acción pública no noso país. A xente quere agora mesmo ser, non solamente quere delegar nunha estrutura partidaria. Eu creo que isto cambiou para sempre, por lo menos vai ser o sinal de identidade en un tempo. E nesa nova realidade, claro, efectivamente, temos que estar, pero non debemos de ser. O ser ten que ser pois a cidadanía plural, que ten, sí, igual é líquido, pero, dende logo, é moi diversa, e eu creo que é fermosamente diversa. Quero decir, eu creo que o que temos aprendido dende ADE ata agora é que entre todas e todos nós temos, ás veces, discursos disonantes, pero enriquecedores. É dicir, que agora é normal que vayamos a actos públicos ou mesmo fagamos campañas en mítines nos que mesmo provimos de culturas diferentes e dicimos cousas diferentes, pero que eso é positivo, non? Que se asentou na sociedade, pois que somos multicolores e que para este proceso de cambio, no que sí que é certo que o neoliberalismo veu aquí para quedarse, e que teñen previsto non só saquear as arcas públicas, non demoler por completo o estado de benestar, ou nos actuamos a ofensiva con novas fórmulas para que señan participadas, ou realmente non vai ser. Por tanto, eu creo que temos que construir un novo suxeito político, non só para as eleccións, e ese novo suxeito político, as estruturas partidarias, que son moi lexítimas e teñen que estar, pero non ser. Eu, a min, o corpo me pide decir que os partidos se acaban, non? Teño un tempo limitado, unha obsolescencia programada ou non programada, non? Pero, claro, que a miña mochila, decir esto pode sonar un pouco raro, non?
Entón, en realidad, isto como de crecemento, non? Quero dicir, se fala do decrecemento, se di, bueno, vamos a unha sociedade que vai necesariamente a decrecer, por os límites que ten, e é mellor que organicemos ese decrecemento nos que nos veña dado, non? Pois eu creo que cos partidos pasa algo parecido, non? É dicir, eu creo que todos somos conscientes que as estruturas de partidos de masas electorales que se foron forxando na segunda mitad do século pasado están obsoletas, están rematadas no seu forma de concebirse, e o problema, claro, a veces é como construir os novos interfaces, os novos instrumentos de cambio, non? En todo caso, algunhas cousas que eu creo que eu teño claro, non? Primeiro, estamos, como ben se di, por parte de moita xente, ante un fin de réxime, non ante un fin de sistema. Creo que vou diferenciar isto. Tamén podemos estar ante un fin de sistema, pero en todo caso, iso é máis complexo, máis global, pero sí que estamos ante un fin de réxime. E cando estamos ante un fin de réxime, quero dicir que se vai levar por diante as élites, as estruturas, as formas de organizarse, os partidos que configuraron ese réxime. Todos, quero dicir, os que gobernaron, quero dicir, o PP, o PSOE, CiU, pero tamén os que fixeron oposición, non? Dicir, porque tamén están, de alguma maneira, obsoletos, non? Non foron capaces de cumplir a súa misión, que en todo caso era poñer en cuestión o propio réxime. E, por lo tanto, eu creo que esa é a primeira cuestión da que debíamos de partir, non? Dicir, que hai unha crisis general dos partidos tamén da esquerda, fundamentalmente da esquerda. Segunda cosa que eu creo que podríamos ter claro, dicir, non é un problema solo, dicir, eu creo que se fai demasiado fincapé, e é importante, non? Pero non é solamente unha revisión metodolóxica, non? Dicir, claro que é unha revisión metodolóxica, porque os partidos teñen que cambiar a forma de actuar, e iso ten que ver cas primarias, ca renovación, revocación de mandatos, cas limitacións de mandatos, con moitas cousas, non? Cas formas de estruturas e tal, pero tamén é ontolóxica e epistemolóxica, non? É dicir, no fondo está tamén en cuestión, e dai a forza das mareas e todas estas iniciativas, ou Podemos, ou toda esa xente que pon máis o fincapé no democrático que no eixo esquerda e dereita únicamente, porque no fondo tamén se está ponendo en cuestión, pola mañan alguén o decía, estamos pasando de unha sociedade fordista a unha posfordista, non? E, polo tanto, tamén o suxeto de cambio xa non é a clase obreira ou a nación, como penso, coa clave nacionalista, non, son suxetos de cambio moito máis transversales e amplios, e, polo tanto, hai que dar acobillo a toda esa xente, non? E, obviamente, estamos ante tamén un cambio epistemolóxico, non? De análisis da realidad, de cambio de paradigma, non? E, en ese sentido, todo iso moito máis profundo, non? Eu creo que hai dúas coordenadas que nos van a... A ver, eu non digo que os partidos van a desaparecer, ou, en todo caso, para sobrevivir van ter que facer profundos cambios, como decía Yolanda, non? E eu creo que hai dúas coordenadas claves, non? Unha é a coordenada, eso, paradigmática, e aí os partidos hasta ahora foron partidos fundamentalmente ideoloxicistas, é dicir, onde os principios eran ideolóxicos, non políticos. Eu creo que vamos a ter que avanzar nunha senda onde os principios sean máis políticos que ideolóxicos, e logo está a outra coordenada, se o queredes visibilizar así, que é a de participación, non? Vimos de unhas estruturas moi jerarquizadas e vamos a ter que ir a estruturas moito máis de participación aberta, non? A mí me gusta decir o seguinte, nos en Galicia tivemos unha época dorada de movimentos sociales, que é unha época que vai do 2002 e nunca máis ao que foi o primeiro experimento de nova ferramenta que hai, e en esa década dourada de movimentos sociales en Galicia, eu creo que se producen dos fenómenos diferenciados, non? Nun primeiro momento hai unha desafección, que só logo todo o que levaría ao 15M, pero esa desafección se produce fundamentalmente entre o 2002 e o 2008, momento da crisis económica e da crisis que vivimos, non? E é un momento primeiro de desafección, é dicir, de repliegue nos movimentos sociales, a xente escapa dos partidos e se, de alguma maneira, refuxia nos movimentos sociales. Pero logo hai un segundo período, que é o que dá lugar a AGE, a Podemos e a todo isto que estamos vivindo agora, que é un movimento de repolitización, ¿no? É dicir, de alguma maneira, eses movimentos sociales, esa xente que se refuxiou nos movimentos sociales, chega á conclusión, creo que acertadamente, de que os interfaces que tiñan non valen.
y por lo tanto de alguna manera hay que voluntariamente implicarse en construir nuevas herramientas, ¿no? Yo creo que todo no proceso que estamos. Para rematar, cuatro líneas, o dejamos después. No, un poco por limitar un poco las vale. Boa, son Xavi Lombardero. Veño da tradición movimentista, me sento moito máis próximo aos movimentos sociais, a pesar de que agora fixen parte ou fago parte da Marea Atlántica de Podemos Galicia. Eu creo que, un pouco por responder un pouco a pregunta de Marcos, eu creo que temos que comenzar a entender que xa dixetes bastantes cousas que creo que todos temos na cabeza, concordo con todo dito. Eu creo que temos que entender os partidos como ferramentas, non como a fin en sí mesmo. O sea, os partidos teñen que servir como un instrumento máis, non o único, para transformar a realidade, para camiñar cara a un horizonte de xustiza social, onde se respeten as diversidades, onde non haixa problema porque non todos pensemos igual, é imposible. Entón, eu quería explicarvos moi brevemente como surdiu a Marea Atlántica. A Marea Atlántica surdiu dunha hipótese, xa o dixo Claudia, de repente dixemos, ostras, nas movilizacións na rúa, na nosa cidade, compartimos espacio á hora de parar un desafiuzamento, á hora de reivindicar ou de sair á rúa con xente que ven de case todo o arco da esquerda tradicional ou partidaria. Se hai un 80% de cousas nas que nos sentimos ou que somos capaces de camiñar en conxunto, por que non lanzamos esta hipótese? Por que non intentamos construir un espacio onde todas esas sensibilidades de esquerda ou de pensamento crítico se sintan cómodas e comenzamos a camiñar con esa idea? Ao final saiu medianamente ben, conseguimos a alcaldía e a máis unha das cousas que eu creo que é máis bonita da Marea Atlántica é que ao final todas e todos somos mareantes, incluso a xente que ven de tradición ou de militancia partidaria tamén se sinte mareante, non hai conseguiuse nesa hipótese, nesa ostrae, porque non somos quen de centrarnos nos objetivos comuns que nos unen, conseguiuse crear ese espacio onde moita xente de tradicións totalmente distintas tampouco, porque casi todos somos de pensamento crítico de esquerda, pero bueno, onde xente que ven máis do federalismo, xente que ven máis do nacionalismo, xente que ven do dogmatismo dos movimentos, que fomos moi dogmáticos, sempre con as estruturas partidarias, coa loita institucional. Eu creo que unha das cousas tamén interesantes de todo este período é que moita da xente dos movimentos, sen abandoalos, decidimos dar un paso a unha loita que creo que é fundamental, que é a loita institucional. O sea, xa estaba ben de berrar nas rúas, xa estaba ben de construir cooperativas, de construir ou de artellar centros sociais, estábamos moi cómodos nese espacio de confort, moitas e moitos, con moitas críticas por parte de xente da pureza revolucionaria, pois decidimos dar ese salto de bueno e asumir as múltiples contradiccións. Eu creo que unha das cousas que axudou a camiñar no seu momento na Marea, e creo que en case todos os procesos de confluencia, non só na Galiza, senón no Estado, é fixarse obxectivos comuns, concretos, de transformación a longo prazo, sabendo que tamén hai como outro carril máis a longo prazo, que sería pois o que vos decía antes, conseguir sociedades onde a lógica neoliberal capitalista desapareza, as lógicas patriarcais, as lógicas racistas, xenófobas, pero todo iso non o vamos a conseguir mudar neste período. Temos que conseguir buscar eses equilibrios entre resolver os problemas de xa e de agora, pero sempre tendo un horizonte transformador moito máis amplio. Entón, eu creo que axudou moito marcarse eses objetivos comuns e esas metodoloxías, decía Xoa, non todo é metodoloxía, pero sí que eu creo que é fundamental tamén nestes novos espacios políticos esa mistura que hai entre a lógica que ven máis do asamblearismo e dos movimentos sociais con esa certa organicidade que é necesaria para algo
que é fundamental, que estamos dando a loita nun campo que non sea lleo, que ven unhas lógicas de funcionamento totalmente distintas, e que, bueno, conseguimos mover o taboleiro, por así decirlo, pero as regras do xogo siguen marcando os grandes medios, as estruturas do residuo dos 78 se están tambaleando, pero, bueno, pero esa pasoquización do xoe, por exemplo, non acaba de suceder. Bueno, temos que ser e dar moi fino e intentar equilibrarnos. Eu, nesta primeira intervención e xa paro, querería moitísimo tamén agradecer a toda a xente, e incluso, non sei se englobalo en partidos políticos, pero sí a xente dos partidos políticos da esquerda tradicional que souberon ler o tempo político, que souberon dar un paso ao lado, crear, potenciar estas ferramentas de confluencia, que souberon poñer, porque eu tamén creo que oye, a esquerda partidaria tradicional faría as cousas mal, e seguramente que sí, pero tamén hai moitas cousas que se fixeron ben estes anos, e non quería deixar de mencionarlo neste momento, e creo que é fundamental pois para seguir camiñando e construindo. O sea, ninguén é perfecto, nin os que vimos máis dos movimentos somos puros, nin a xente dos partidos son todos uns cabróns ou cabronas, todo é aproveitable, e creo que, bueno, que hai que seguir navegando nestes equilibrios, nestes procesos que a máis son bastante enriquecedores, e que, bueno, eu aprendí moito da xente que vende tradición partidaria, como espero que tamén se aprendese bastante da xente que vimos os movimentos. Ben, boas tardes, eu son Zuki, aínda que a miña biografía non lle interesa a nadie, si é importante decir o que comentou pola mañá unha compañeira aquí, entre o público, e é que eu son unha persona moi maior, xa. É importante, si, non, é importante porque eu son dunha xeneración que biolóxicamente está máis perto de maio de 68, pero ideolóxicamente tamén estoy máis perto do... Entón, o que quero decir é que os meus usos e costumbres hai que contextualizalos nesa xeneración. Ben, eu penso que a pregunta que nos facías acerca dos partidos políticos, eu penso que os partidos políticos, chamemos de tradicionais, están moi vinculados aos movimentos obreiros, non? A loita de clases, non? A loita dos movimentos obreiros. E que non cabe dúbida que están interrelacionados tamén co que decía o compañeiro pola mañán, é dicir, con os modos de producción, non? Os modos de producción se foron, caíron en unha crisis absoluta, en unha segmentación, entón o que provocou foi unha crisis tamén nos movimentos tradicionais de organizacións obreiras, etc., como os partidos políticos tamén, ¿no? Os partidos políticos, estou falando de partidos políticos, por suposto, do ámbito da esquerda tradicional, non? Entón, isto que vai supor? Pois vai a supor unhas novos modos de construcción da realidade. É dicir, eu penso que antes había un modelo de construcción da realidade, unha soa realidade, non? Moito máis fácil de lectura, non? Moito máis fácil na praxis política, non? Pero hoxe non, hoxe temos máis realidades, máis complexas, non? Entón, iso o que ven a levar a un novo modelo de construcción de participación social, política, ideolóxica, etc. Entón, as antigas categorías que falaba Hermida xa non sirven, non? Temos que construir outras. O tema é que temos que construirlo, non é que atopémola de xeito, non? Sino que temos que construir, e que eso vai ligado, baixo o meu punto de vista, a movimentos antisistémicos. Eu si penso que son movimentos antisistémicos, non? Movimentos antisistémicos plurales, globales, etc., non? Son que veñen un pouco da raíz dos movimentos sociais, non? Que veñen pouco a pouco viñeron a sustituir
aos modelos tradicionais de organizacións políticas, non? Entón, estos novos movimentos antisistémicos o que requiren son unhas novas fórmulas de participación, non? Novas fórmulas de participación, como estamos a ver hoxe en día, coa construción das mareas, das confluencias, etcétera, etcétera. Eu quería tamén dicir dos cousas. Unha é que houve dos feitos, baixo o meu punto de vista, dos feitos históricos en na Galiza que foron, que precisamente esta semana pasada cumpriuse 43 anos dos movimentos de dos acontecimentos do 10 de marzo en Ferrol, onde a dictadura franquista, a policía franquista asesinou aos dous obreiros da Bazán, a Amador e Daniel, e que ese movimento supuso un antes e un despois na época. Quero decir que a partir do marzo de 72 hubo unha reorganización dos aparatos das formacións de esquerdas, non, que loitaba contra a dictadura, non? E outro momento dentro da historia contemporánea, da historia contemporánea galega, non cabe dúbida, foi tamén o 15M, non? Que tamén rachou e rompeu con uns esquemas tradicionais de análise e de tradición de tradición do discurso, non? Do discurso político. Quería formularvos agora unha pregunta. Eu creo que máis ou menos aos catro sacasteis o tema dun xeito ou do outro, non? É dicir, eu quero preguntarvos como facer posible, como resolver a tensión entre o todo e as partes, non? Falamos das confluencias. As confluencias están formadas por partidos, non só por partidos, pero a mí interésame eso, como se resolve esa tensión entre fortalecer as partes, fortalecer o todo, os riscos que pode haber entre... Se as partes se difuminan, supoño que hai riscos. Se as partes son máis importantes que o todo, tamén hai riscos. Hai fortalezas e debilidades en cada un dos escenarios. Como se resolve isto? E como se está resolvendo xa na práctica? No? Porque agora no, xa non falamos en teoría, no? Podemos falar da práctica diaria, dos problemas e dos éxitos. Aquí me toca a mí, eu doy. Bueno, como se resolve todo eso? Eu creo que debería ser con grandeza, ¿no? Eu creo que cando sacrificamos o noso tempo persoal e o adicamos a cousas públicas é porque estamos por cambiar o mundo, ¿no? Nese sentido, creo que deberíamos de ubicar sempre pois, esa centralidade no noso que facer diario, ¿no? É dicir, non distraernos, ser conscientes de que, o que dicía antes, que somos plurais, que somos diversas e que todas, sendo plurais e diversas, somos absolutamente imprescindibles non só para constituir un bloque social de cambio, non, sino para conseguir avanzar socialmente. Non? Que quere dicir isto? Que temos que ter moitísimo cariño co que estamos a facer e ser profundamente xenerosas. Eu creo que ás veces é complexísimo, non? As dinámicas partidarias son fortes, eu creo que teñen ademais nestes tempos como certos medos, non? E están como retraídas porque se sinten como agredidas, non? Eu creo que eso non é real, creo dixen ao principio, é dicir, con todas as eivas que teñen, teñen que estar, aínda que non teñen que ser, insisto nisto, pero creo que a clave de todo isto, que é parte dos problemas que temos no día a día, é que sexamos capaces de entender que temos un obxectivo moi grande, que temos unha responsabilidade brutal e que, por exemplo, no noso país, pois máis de 400.000 persoas dixeron sí a unha cousa maravillosa que se chama En Marea e, por tanto, temos unha obriga ética e política principal para que todos os días nos levantemos e pensemos, ¿no? Que temos que responder a esas miles de persoas que están tras de nós e, por tanto, creo que a clave está en ser profundamente cooperativas. Eu sei que isto é moi difícil,
o digo, dixen antes, somos, demostramos que temos fortaleza e capacidade para facer artefactos que gañan eleccións, non? Pero creo que neste país, son moi crítica e ademais sobrevín en primeira persoa, en este país aínda non aprendimos a dotar de vida non partidaria as cousas que creamos, non? Non fomos quen de darlle vida non partidaria a AGE, bueno, e desexo que agora mesmo sexamos quen de romper as fronteiras partidarias para facer de Marea unha cousa vosa e non unha cousa dos partidos. Con isto que quero decir, que as novas dinámicas teñen que ser xenerosas, fraternas, teñen que supor que deixemos atrás as políticas de desconfianza. Quero dicir, entre Xoán e Maiseu, seguro que hai diferencias, seguro que sí, pero estou certa que estamos aquí porque temos moitos puntos de encontro e, por tanto, lonxe de competir entre nós que o que fan as estruturas partidarias cando están en espacios plurais, o que temos é que facer da cooperación a nosa ferramenta de cambio. Vou por un exemplo moi sinxelo e que igual é para a miña filla Carmela, non? E igual é moi simplificar demasiadas as cousas, pero se un mira as redes sociais nos días de hoxe, bueno, verá como hai dinámicas moi partidarias. Quero dicir, se sae Yolanda Díaz nunha nova, pois vai Esquerda Unida e retuitea, raca, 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 non? Se sae a nova, vai a nova e perdonademe que isto é moi simple, pero eu creo que parte do que nos pasa. E se sale PAN, que está aquí, non sei cuánto, vai Podemos, raca, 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 raca. Bueno, pois eu creo que hai que romper con todo eso e dicir que o proxecto é da xente e todos e todas temos que retuitearnos. E se non facemos isto, perdoade pola vulgarización do exemplo, que é para a miña filla Carmela, pero entendedeme o que estou a dicir, que unha cousa moito máis profunda, non vamos a ser capaces de tecer nada. Por eso creo que o que nos falta a nós é inserir esa nova cultura artesanal profundamente de filigrana, de cuidado e unha cousa fundamental, e é querernos. É que estamos aquí porque temos que querernos directamente. Estamos aquí porque queremos un novo mundo, joder. Entón, de verdade, eu creo que si nos miramos con certo cariño, sabendo que, non, que temos un mundo común, aínda que con moitísimos matices, e somos capaces, e poño exemplo outra vez, de retuitearnos todas e todos, aínda que teñamos estruturas partidarias diferentes, ou teñamos o valor para darlle unha patada ás estruturas partidarias, e dicir que nos revelamos e que vamos a formar parte dun novo tempo. Insisto, non esquezamos que máis de 400.000 persoas en Galicia non lle dixeron sí a Nova, nin a Esquerda Unida, nin a Podemos. Lle dixeron sí a unha cousa que está nacendo, que é En Marea, e que ademais ten un reto profundo, que é sacar aos sinvergonzas que gobernan en este país da Xunta de Galicia. Por tanto, creo que podemos facer ese problema. A pregunta é moi simple, moi complexa. A ver, eu creo que hai unha cuestión que está clara, non? Os membros acaban generando as súas necesidades, non? É dicir, eu creo que non vamos a resolver o problema mentras existan estruturas partidarias que, de alguma maneira, condicionen o proxecto común, non? É dicir, é así de sencillo. Falase moitas veces de AGE, falase agora de Marea. Eu creo que AGE e Marea non se puderon construir como proxectos políticos porque, no fondo, non hai interés dos partidos en construir ese proxecto político. É dicir, así de sencillo, quero dicir. E iso a que nos aboca? Nos aboca a éxitos electorales e a fracasos políticos a continuación, non? Que o que vivimos con AGE, eu creo que o que estamos vivindo xa con En Marea, non? Entón, como se soluciona eso? Bueno, primeiro, obviamente, se soluciona... eu creo que non só retuiteando tamén, pero fundamentalmente creando, non disolvendo os partidos, se non se queren disolver a mí me dá igual, pero sí concebindo os partidos como instrumentos diferentes, non? Eu antes non o dixen, pero falei un pouco de pasar dos partidos ideolóxicos aos partidos políticos, pero tamén de pasar dos partidos competitivos aos partidos co-working. A ver,
hai unha serie de cuestións de pasar dos partidos familia aos partidos comuna, porque eu creo que moitos dos intereses dos partidos ao final son intereses das persoas que configuran os propios partidos, ¿no? Entón, eu creo que iso é todo o que hai que facer, ¿no? E logo, digámoslo, en realidad hai moi pouca cultura de cooperación política, moi pouca cultura de cooperación política, porque cando hai diferencias se ensanchan precisamente para que os do meu chiringuito, os da miña tribu, podan ter un espacio de alguma maneira un cobertor ideolóxico donde decir, bueno, estamos aquí porque en realidad somos moi diferentes ao que está lá, ¿no? E eu creo que as diferencias non son tan grandes, ¿no? Vou poñer un exemplo. Por que fracasa AGE políticamente e por que de alguma maneira En Marea está aflorando todas as contradicións que ten, e iso non pasa na Marea Atlántica ou na Marea Pontevedra ou en Común, porque están construídos, están concebidos de diferente forma. É dicir, as mareas municipalistas frente aos partidos, porque os partidos, eu creo que en principio tampouco lles interesaba ese modelo, ¿no? Fomos capaces de impoñer unhas dinámicas donde as tribus desaparecen, unha persona un voto, se configura en plano de igualdade entre as personas, e por lo tanto os partidos pasan a ser, pues, o que explicaba antes de Holanda, o que explicaba, é dicir, partidos en todo caso de culturales, non? É dicir, de espacios culturales, con diferencias culturales, pero non precisamente fronteiras de corporativas, non? Quero dicir, que quero dicir cando digo fronteiras corporativas? A mí me da igual que o que encabece a lista sea de un partido, de outro, de ningún. O que vou intentar é que o que encabece a lista, o que me represente nun concello, nunha institución, sea a mellor. E para ser a mellor non necesariamente ten que ser da miña tribu. O mellor é da tribu do veciño. Pero a mí me vai dar igual, porque eu en realidad estou construindo un proxecto de unha persona un voto. E por lo tanto estou construindo un proxecto primeiro amable, isto de quererse, pero tamén unitario no sentido cooperativo. É dicir, porque logo efectivamente pode haber diferencias políticas, pero as diferencias políticas en este momento máis grandes non están entre partidos. Si vos dades conta, as diferencias políticas que pode haber de estrategia ou de táctica están dentro dos propios partidos. Por lo tanto, aí hai unha especie de cousa rara, ¿no? Nos partidos neste momento, o que decía Yolanda, se sinten, vamos a poñer entre comillas, acosados, perseguidos, pero eu creo que tamén os partidos teñen que entender que hai xente que está hasta aquí dos partidos. Es que non me extraña que vos acosen, porque claro, chega un momento e dices, bueno, xa, la quinta que me metes, non me metes outra máis, porque, a ver, tontos son, pero un pouco, a ver, eu creo que unha das grandes cousas deste proceso precisamente foi o empoderamento da xente, e o xa xente di, bueno, vale, que antes sí, e ademais si foras o pechí, hasta te lo permitía, porque tiñas uns cuadros, unha formación e tal, pero es que ahora son chiringuitos, nano partidos, no. E eso no cuantitativo e no cualitativo. Bueno, concordando totalmente co Xadito, eu creo que habería para eso que é máis importante o todo ou nada, eu creo que asumir unha máxima que creo que todos estaremos e todas estaremos de acordo, que é que nos procuramos a transformación social e non o protagonismo do cambio. O sea, desterrar por fin o amor ás siglas, incluída Podemos, que vexo que tamén, a pesar de ser un novo partido político, hai moito amor ás siglas. O sea, centrémonos en objetivos comuns, centrémonos en metodoloxías que se sanquen de canalizar toda esa repolitización da sociedade que estamos a viver. O sea, que sei, fai no 2008 montabas un sarao deste tipo como de hoxe, estábamos os 30 de sempre. Agora non. Todos os vendres nos da Marea Atlántica nos levamos a sorpresa de que montamos unhas charlas, formación de debate, e todos os días, todos os vendres aparece xente nova, xente diferente. Entón, xa vos digo, eu creo que xa saí ou aquí, o sea, prácticas máis cooperativas e non tan competitivas, a xenerosidade e sobre todo a responsabilidade. O sea, compañeiros e compañeiras, estamos nun momento de oportunidade que se non o sabemos leer e se non sabemos dar un paso atrás, construir incluso liderazgos xenerosos, porque, por exemplo, eu
aparte de Yolanda, que creo que está interpretando moi ben o tempo político galego, salen de fai anos, pero, por exemplo, por poñer o exemplo de Xulio, por poñer o exemplo de Ada Colau, esos liderazgos tamén son importantes, non caer nun erro permanente da esquerda, que é medirnos as posicións ideolóxicas e a ver quen é máis puro e a ver quen é máis tal, unha actitud moi machista, o sea, o de medirse as posicións ideolóxicas, o digo con total intención, o sea, se está ben de sacar a chorra e de a ver quen é máis de izquierda. Entón, bueno, pues insistir sobre todo en que tamén outra cosa que quería decir, chegar abertos a aprender a un espacio destos, ou por exemplo as mareas municipais que do que podo falar, ou incluso de Podemos Galicia, o sea, chegar a ese espacio asambleario de debate, joder, unha actitude de escoita e aberto a aprender, non a soltar o meu speech, joder, porque de feito, perdón polos tacos, pero de feito na Marea Atlántica acostumamos a decir que a suma multiplica, é totalmente certo, pero para que a suma multiplique temos que aprender a escoitar e temos que estar dispostos a chegar a un espacio que seguramente o que nos tiñamos preconcebido que tiña que ser ese espacio, pois non acaba sendo iso, pero igual é algo bastante máis potente. Eso, aprender eso, a escoitar, a colaborar, a ceder incluso, lóxicamente, pois... non sempre vais a ir as cousas como ti consideras a túa cabeza, pero eso, e deixar sobre todo atrás todas esas lóxicas partidistas e intentar construir esos liderazgos que eu creo que están surgindo, xa vos digo, eu concretamente falo do meu querido alcalde de Ada, que tamén me representa bastante, pois que son uns liderazgos moito máis xenerosos, onde hai unha pluralidade, unha colaridade a hora de facer política, non están todo día eles nos medios, e eso creo que tamén axuda. Pero en definitiva tamén, o sea, perdón por repetirme, responsabilidade, o sea, esta oportunidade ou aproveitamos ou viñen 30, 40 décadas de neoliberalismo aínda máis bestia. O sea, que se xamos conscientes... Somos conscientes de que hai que ceder, de que hai que ser generosos e de que hai que ser capaces de escoitar e chegar a puntos en común, porque eu insisto que levo 15 anos en movimentos autónomos e joval, eu creo que casi todos os que aquí estamos asinaríamos o 80% dun programa electoral que foi pues, na Marea Atlántica por uns obxectivos comuns de transformación a curto prazo, sabendo que hai un horizonte transformador máis amplio, pero centrémonos niso e non tanto no 20% que seguramente nos poida dividir ou con matices. Ben, a mí o tema pareceme moi complexo, non? Tremendamente complexo, sobre todo porque estamos a falar de estruturas organizativas, é dicir, non só de partidos políticos, senón de organizacións que queren ir máis aló, non? Que queren ter un grado de representación social máis grande, non? Do que estamos acostumados, non? A ter. Eu penso que os modelos, repito, os antigos modelos son demasiado rígidos e os novos modelos aínda estánse por ver, non? E aí o da xeneralidade do que fala Yolanda, non? Pero a mí hai un tema que preocúpame moito, que é o tema da gobernabilidade. É dicir, hai un mito de fai anos xa, é un mito construído por parte da dereita, non? Que sempre ven a decir que a esquerda lle ten medo a gobernar. Que a esquerda lle ten medo a gobernar, non? Aquí temos un título das xornadas que a mí gustame moito, que é das prazas ás institucións. As prazas o temos moi claro, o das prazas o temos clarísimo, non? O que da cuestión está nas institucións, no? nas fórmulas de gobernabilidade. Eu penso que aí está o que da cuestión, porque gobernar, temos que gobernar. Eso o tengo clarísimo, no? Temos que gobernar porque senón isto se vai ao carajo. Entón, temos que gobernar, temos que facelo, no? O que ocurre é que, como facer esa gobernabilidade? Como dar ese paso dentro da esquerda, sexa a través de mareas, sexa a través de marea,
sexa a través de partidos e confluencias, etc., pero o temos que dar, non? E eso o que temos que ter moi claro, é o noso principal objetivo, non? Eu non quería estenderme máis, penso que está todo xa resposto, pero sí que é certo que eu que vexo, o vin hoxe pola mañá, na compañeira da Marea, que vexo que nas corporacións locais, nas novas corporacións locais, están, eu non diría desolados, ni moito menos, están esperanzados, pero eu os sinto abrumados. E preocúpame, certo, os sinto abrumados. De que está moito tempo traballando, moito tempo, o dixo a compañeira de Coruña, máis tarde o comentou a compañeira de Santiago, ¿no? Que todo o tempo están a traballar, que non teñen tempo para a súa esfera privada, etc., etc., ¿no? Entón, eu penso que hai moito que reflexionar, ¿no? É moito que traballar dentro das novas estruturas organizativas, ¿no? Sobre todo para ser capaces de compatibilizar esos momentos da esfera pública, esos momentos que debería haberlos tamén da súa esfera privada. Unha última cuestión, pero xa a partir de agora espero que se xa curta a resposta. Podes ir pedindo palabras porque para ter un 20-25 minutos de coloquio a ver se é posible. A cuestión que vos quería facer é que, o fío de todo o que se falou, ao final é un pouco extender aquilo que xa contastes, vai ser o concreto, vai ser as tarefas inmediatas que temos por diante, que supoño pode quedar xa repetición das xerais, pero en todo caso centrados nas eleccións autonómicas, se xa en outubro, en outono, ou se xa antes, con adianto, como debe ser a conformación desa fórmula, dese suxeito político, desa candidatura que debe representar este espacio, que debe repetirse fórmulas que escolleron ata agora, debe ser impulsado polas mareas municipais, por exemplo, debe ser un acordo entre partidos, debe haber primarias ou non, como, bueno, tirando un pouco tamén da experiencia recente e dos procesos que xa están en marcha nestes meses, como vedes que cal é a vosa suxestión, a vosa proposta? Sí, vale, me toca aquí. Imos ver, eu teño aquí, anotei unhas cousas pola mañan por si xurdía, porque non sei por que me daba que iba a xurdir, non sei se está Tone por aí, que me caerá a bronca despois a mí por aquí adiantar temas. Está lá ao fondo, Tone, vou adiantar temas aquí. Bueno, imos ver, eu creo que deberíamos facer algo así como generar as bases, ¿no? Para un programa de emerxencia social para o noso país, ¿no? Eso debería de ser o que nos unira, por dicilo así. Por qué? Porque eu creo que o campo das ideas chegamos á síntese xustamente cando traballamos nas cuestións concretas. Entón, nos poñemos a escribir e dicimos que é o que queremos para o noso país. Eu estou moi preocupada porque son unha muller do século, de fin de século XX, unha cousa horrible, e de arranque dun novo século. E eu creo que temos un país maravilloso, unha nación que está por construir, non? Eu creo que temos o grandísimo reto de debullar a Galicia do século XXI, sin mirar para atrás e sin mirar para cousas que nas que eu non me sinto representada e nas que me gustaría que a miña filla crecera, non? Por tanto, debullar o país do século XXI é algo fermosísimo e grande. Entón, eu creo que a primeira tarefa que temos os cidadáns e as cidadas deste país é encetar ese debate plural, maravilloso, do programa para emerxencia social en Galicia. E temos pouco tempo. E digo isto porque pode ser que non haxa eleccións xerais, pero se as hai, sabemos que van ser adiantadas as autonómicas. Por tanto, creo que dende xa nos urxe que as xentes deste país esteamos sectorialmente por abaixo, dende as parroquias, dende os barrios, traballando no que debe ser ese anaco programático no que unamos a xente. Segundo, ese programa ten que ser profundamente participado. Terceiro,
ten que ser un programa que seña finalmente da xente deste país, que non seña de catro ilustres. Eu non creo nin nos cupos, nin nada disto. Ten que ser de moita xente que este dándolle os miolos, e, como se diga, pensando. E, finalmente, ese programa ten que rematar nun acto grandísimo nunha cidade deste país que sirva de arranque para a campaña dende xa. Segundo, creo que a campaña ten que ser discutida metodolóxicamente e creo que a discusión do método ten que formar parte da campaña. E non estou dicindo unha estupidez, non sei se me estáis entendendo, pero creo que é relevantísimo que fagamos eso. Terceiro, creo que todos os actores que están xogando hoxe teñen que estar, como dixen antes, os partidos teñen que estar sin ser. Con isto quero dicir que eu non quero que vayamos ás autonómicas por cupos. Non creo, dixen públicamente, nas candidaturas que se fan por cupos, por cachos, e que ademais se rematan de maneira masculina ás 3 da mañán. Combato ese procedimento. Non creo nese procedimento. Me parece errado. Por tanto, a candidatura ten que ser maravillosamente aberta, por primarias, incluso me atrevería a decir o que nos dé a gana. Quero dicir que todo está en discusión. Si a xente quere dicir ou facer, pois o que sei, primarias comarcais, me estou inventando unha cousa tola, nos en Ferrolterra, pois que a xente se pon en Caranza, a non ser que, bueno, pois se o quere facer, que o fale. Dicir que me parece que todo iso ten que ser realmente posible. Por eso, os partidos teñen que estar, pero sin cupos, e teñen que ser, ou estar, como estiveron en Marea Atlántica, como estiveron en Pontevedra, e como seña, non? E nada máis. Dous, creo que as mareas teñen que ser o que no inicio foron, porque agora me dá a sensación, perdoade porque igual me equivoco, que estamos funcionando moito como un grupo motor de apoio aos grupos institucionais, non? Me parece, igual me equivoco. Creo que teñen que voltar un paso atrás e ser como esa savia que nutra absolutamente todo. Tres, as persoas que teñan militancias non sobran ninguén, pero teñen que estar as militancias dende o espírito que dixemos, cooperativo e non competitivo. E catro, ten que estar sustancialmente ese pulmón que é a cidadanía. E finalmente, eu creo que temos que ir a unha candidatura que dou pasos xa, que algúns, que os temos claro, ten que ser unha candidatura paritaria, por razóns evidentes, sinxelo, ten que ser plural, porque este país é plural. Ten que ser unha candidatura, o dixo antes Xoán, dos e das mellores. A mí me dá igual se ten que encabezar Chus, que está aquí, ou María Santísima. O único que nos ten que... Perdón, porque que a teño aquí diante. Eu son así, unha muller normal. Entón, nos ten que unir a posibilidade de que estemos certos e certas de que son persoas valiosas. Porque gobernar é unha cousa moi seria e, portanto, sin carnés e sin nada. As persoas que entendamos, e, ademais, eu creo que estamos máis próximas do que pensamos, non? E despois, central, ten que ser unha candidatura que ten que estar votada pola cidadanía deste país. Vale, se as eleccións son o 26 de xuño, imos fatal de tempo. Eu creo que se facemos todo isto sería maravilloso e seguramente que as cousas as que falábamos ao principio, pois, terían mudado. E xa me calo porque seguro que Tony dirá que habían dos cousas que era mellor que me falara. Discrepar que non teño ninguna discrepancia con Yolanda, pero vou dicir cousas que ela non dixo, non? A ver, a mí me pasou unha vez, esta é unha anécdota, vou na contar porque creo que pode aportar. A mí unha vez unha periodista de aquí de Pontevedra me dixo: mire, estamos facendo unha entrevista, un reportaxe de xente que non ten móvil e queríamos meterte a ti, eu daquela non tiña móvil, non? E dixo: joder, pero a mí non me meter porque mañan teño móvil e son gilipollas. E este tío, de que vai? Bueno, pois isto é igual. Eu agora vou dicir, hai que facer primarias, pero eu xa sei que vai pasar. Vanse prolongar os tempos, os partidos, non sei que, isto tal, e al final, ai, bueno, non, quedou outro remedio, como sempre, non? Entón, eu creo que teñen que ser por primarias xa. Se acabou isto del tempo, de non sei que, isto son excusas. Segundo, eu creo que o problema, e aí vou discrepar un pouco, non é o programa. O programa nos ponemos de acordo en 5 minutos no 99% co programa cos que estamos aquí e cos que non estamos aquí. Eu creo que en política hai dous problemas máis graves que o programa, que son o relato, e o relato cando escoita xente de Marea, ou xente de Agua, ou xente do que sea,
non temos o mesmo relato. A veces o relato non son o mesmo. Un é o relato democrático, outro é o relato da loita de clases, outro non son o mesmo relato. Entón, é importante construir un relato. E hai outra cousa moi importante, a política de alianzas. Claro, porque despois tú non podes gobernar sola. Entón, gobernas, apoyas un goberno en minoría, deixas, te quedas na oposición. Estas son as grandes contradicións da política. O programa non é ninguna contradicción. Entón, primarias, por suposto. Relato e política de alianzas, clave. E que máis? E para mí hai outra cousa que máis. Temos que decidir, eu teño posición sobre eso, pero creo que temos que decidir colectivamente se En Marea ainda é democratizable ou se hai que empezar outra cousa. Eu son dos que creo que En Marea é democratizable, pero mellor hai que empezar outra cousa. Quero dicir que ese é un debate tamén que está aí encima, porque ao final En Marea demostrou ser algo parecido, non vou dicir igual, pero algo parecido como AGE 2.0. Eu, por mollarme aínda máis, eu creo que hai un proceso que son, creo que, que leva ao cuarto encontro, que se chama Mareas en Común, e creo que debería estar aí o motor. O, vamos, que eso non quere decir que haixa que democratizar En Marea e incluso dotar de músculo social a En Marea, por exemplo. Pero bueno, creo que se podía facer un híbrido entre o proceso de Mareas en Común, que a meu modo de ver está sendo bastante máis participativo do que no seu momento en verán foi o de En Marea. Eu apostaría por iso. Creo que é fundamental tamén que os partidos bueno, que deixen esa lógica partidaria, que sexan capaces de acompañar o proceso e non lideralo. Por eso, lógicamente, aposto máis por un proceso tipo Mareas en Común que En Marea, con todo alegre que me sentín o día 20 de decembro, e por ter a xente como a vos no Congreso do Estado. Pero eu, por entrar concretamente nese aspecto. E depois, unha cousa que antes se me esqueceu, pero que tamén ten que ver con iso, o sea, estamos innovando, estamos experimentando, a cousa vai de ensaio erro, non teñamos medo en errar, non teñamos medo en intentar as cousas, seguramente pouco a pouco cada vez fagamos proxectos políticos pois moito máis ligados á cidadanía, moito máis enriquecedores para todos e para todas, incidir no aspecto ese unha cousa que quería decir, o programa moitas veces tamén, coño, se me ocorre agora, o programa non só é que non poida, que eu creo que xa está feito, o sea, se ti falas cos colectivos medioambientais desta terra, te van a facer, o sea, tamén un pouco recollendo a idea de partido como ferramenta, non nos poñamos a inventar aquí o mundo, porque o que temos que, o sea, se os partidos son ferramentas, deben ser precisamente eso, para sacar as reivindicacións dos distintos colectivos que levan traballando durante décadas e pensando, estou pensando na xenda feminista, na xenda medioambiental, o sea, que eso xa está feito, o sea, que temos que convertir de verdade os partidos en ferramentas para que eses programas que eu creo que xa están cheguen as institucións. Tampouco nos matemos agora en inventar o mundo, que creo que xa está inventado. Ben, eu penso que En Marea aínda está por ver o que dá de sí, ¿no? Aínda non lle damos tempo a ver o que ocurre con ela, e xa estamos matando, ¿no? Eso, non, pero é que é moi típico galego iso, ¿eh? Entón, que certo. Entón, a mí pareceme que En Marea foi unha oportunidade que non xurdiu dos partidos, sino que xurdiu do povo galego que o elixeu, ¿no? E iso me parece, pero moi, moi importante, ¿no? É dicir, conta con un apoio popular que non contaron outras coalicións en Galicia, ¿no? Por lo tanto, pareceme que é de ter en conta, ¿no?
o experimento de Marea, non? Con respecto ao que preguntas, sí, as fórmulas e tal, costame moito facer hipótesis a medio prazo, a corto prazo, non sei falar hipotéticamente, non me atrevería a expor unha idea. O que sí teño claro é que as experiencias asamblearias son moi bonitas, pero na práctica son difíciles de manter, ¿no? Son tremendamente bonitas, son como moi democráticas, etc., pero na práctica é difícil precisamente por distintas razóns. Primeiro porque non temos experiencias previas. Segundo, porque está o tema identitario, ¿no? O que máis e o que menos, pois teñen na cabeza ideas, ¿no? Entón, para que haya un consenso, pois é difícil, ¿no? Eu o que sí penso é que temos que construir entre todos un espazo que sea democrático, que sea xeneroso, como comentaba Yolanda, e que sea fundamentalmente participativo, para poder conxugar precisamente o tema das prazas con as institucións, ¿no? E agora temos 10 minutos, eu creo que para dúas cuestións que, bueno, poden responder conxuntamente. Empezamos por aí, se outra man levantada despois, pues, segunda, creo que non temos tempo para máis, pero para non alongar demasiado a tarde. Hola, eu vou contradecir un pouco unha cousa que se dixo agora, que non imos inventar o mundo. Eu penso que o que eu quero e o que a xente demanda é que sí que inventemos o mundo. Eu penso que hai unha contradicción evidente e clara entre o descuido do programa. O programa é unha cousa que xa está feita, o programa é unha cousa que todos temos claro, o programa tal, pero non temos un relato do programa, non temos un objetivo, non temos unha estrategia, cara onde imos, que lle propoñemos a xente en Galicia, que Galicia queremos. Eu penso que sería moito máis fácil confluir, artellar estruturas e artellar diferentes sensibilidades se primeiro o que facemos é poñernos de acordo no que queremos. O problema é que a contradicción que eu vexo e que gustaríame que falades disso se é posible é estamos dicindo que sí, que temos que falar, que temos que estar xuntos, que bueno, que as estruturas non importa moito, pero que temos que ir avanzando nas estruturas, pero ata agora todos os pasos que se deron no proceso do que falaba desde as mareas, etc., foron de estrutura. Eu, en todas as reunións que estive antes da constitución de En Marea, falábase de estrutura. De estrutura e de organización. E En Marea saiu con que programa saiu? Lembrades con que programa saiu perfectamente En Marea. Imos repetir o mesmo? Esa é a pregunta que os fago. A segunda pregunta é... Bueno, yo quería decir... acuerdo con todo eso de que hay que ser más participativos, crear un nuevo argumento y discurso, abandonar todo lo anterior que no funcionó, que está demostrado. Pero también veo un impedimento que también surge con las nuevas fórmulas. Son los personalismos. Crear como fanboys de los políticos y esas cosas. Y yo digo, pero a ver, ¿tú qué votas? ¿Lo votas a él o votas todo lo que detrás? Y es lo que a mí eso me molesta un montón. No vi que se nombrara aquí como un problema, que yo lo veo y lo veo muy latente. Lo veo hasta en mi formación, que yo soy de Podemos, y joder, errejones y cosas de esas. A mí eso no me gusta y yo creo que eso dificulta la capacidad de que podamos crear algo en común y, como decían, horizontal. Pues con respecto a Marea, a mí no me gustó nada Marea. Sí.
claro, ni por parte de Podemos, ni por parte de ninguna formación. Yo vi eso como, primero quiero colocarme yo, a ver los míos aquí. Pues, el programa también, como dijo el compañero, es totalmente la participación. Yo lo voté porque dije, ¿a qué voto? Las primarias, yo lo que quiero, y que se haga bien, es una buena candidatura, que apueste, pero firmemente, y no, como decías tú, que se alargar los plazos, que fue la misma, lo que nos vendieron, es lo que nos vendieron, y que se haga bien. Y, pues es así, más o menos es lo que tiene. Unha cousa que está moi ben o que dixo sobre os hiperliderados, non? Eu creo que estamos vindo un tempo que neso tamén é maravilloso, que é moi complexo e que queremos unha cousa e o contrario. E vou me explicar. Son tempos circulantes e queremos que todo seña horizontal, pero por outra banda, de outra banda, si queremos que seña horizontal e que todas e todos somos iguais, sin embargo están xurdindo, decía antes Xavi, e eu creo que moi ben e creo que son necesarios hiperliderados moi potentes que estamos construindo colectivamente. Digo, Xulio, Ada, por supuesto, non se pode explicar o que pasa neste estado sin nada, Colau. E isto, a mí mesma me fascina decir isto, porque digo, hostia, es que parece que estamos creando un tótem aí que non son así. Sin embargo, é certo que hai unha pulsión nestes tempos novos, non? Que eu creo que son contradiccións, pero que son necesarias para camiñar. E o bonito é que están nacendo xentes que son como un pequeno faro, non? No que nos miramos. E afortunadamente creo que nos neses tempos, eu xa dixen públicamente, moitos son tempos de mulleres. Hai moitas mulleres que agora mesmo están liderando o tempo político. É dicir, que moitas nenas van ter espellos onde mirarse e van dicir con naturalidade isto que lle din agora a Ada. Eu quero ser alcaldesa, que igual na miña xeración era literalmente imposible. Nada máis. Estou de acordo. A prova de que de estruturas é que vos recordades que durante 6 meses a discusión era quen entraba en Marea, se o Bloque, Cerna, Compromiso, non sei, era todo partidos, nadie debatía. E que colectivos sociales entra en Marea, que ciudadanía entra en Marea. Eu era da opinión que aportaba máis, por exemplo, el del Pacma que el del Bloque, pero bueno, é a miña opinión moi particular, pero non se debatía sobre personas, se debatía sobre estruturas. Que cachos engadimos a este puzzle, porque no fondo se estaba construindo un puzzle de partes, non un proxecto común de personas. Bueno, de todas formas, por relativizar, eu creo que eu son da teoría de que a esquerda está en crisis desde hai 130 anos. Tampouco pasa nada porque nos leva un pouco máis. E o de fanboys, a ver, é verdade, pero tamén por relativizar, seguro que el día que morra algún destes fanboys non llevan 1 millón de personas como foron a Berlinguer ao enterro, non, quero dicir que fanboys sempre hubo. Ahora son distintos, pero sempre hubo liderazgos social. O importante é que haya liderazgos que se reflexen na rúa, que sean parte do povo. Eu creo que estamos moi habituados a determinados liderazgos, sobre todo os construídos na transición, que son mercadotecnia, ¿no? Pero liderazgos sociales sempre hubo, ¿no? Non é novo tampouco, ¿no? Non, tamén por afondar un pouco nalgo que dixe co principio, agora tamén saíu, o sea, temos que ser conscientes de que no curto prazo hai certas urxencias, non só nun programa social elevar, o sea, eu non digo que, por suposto que queremos inventar un mundo novo, pero o que quería decir antes é que tampouco nos poñamos a inventar todo, porque hai moito traballo de atrás que se pode aproveitar. Temos que ser conscientes que no momento actual as regras do xogo seguimos enmarcadas nós. Entón, se ti te metes na loita institucional, pois lógicamente vas entrar en contradiccións, porque os tempos políticos os marcan as citas electorais. Entón, equilibrio, cabeza fría, generosidade, ensayo erro, de verdade, que bueno, que nos equivocaremos, non pasa nada se somos quen de tirar leccións desas posibles equivocacións. Pero desgraciadamente o contexto non é sinxelo, o sea, para facer as cousas dun xeito horizontal, participativo, non entra, o sea, por eso
por eso hai esas contradiccións, porque desgraciadamente o contexto é o que é, as citas electorais ademais viñeron super seguidas dende 2014, e se ti queres loitar, votar a Feijó, que creo que é o corto plazo e o obxectivo que temos que facer, ostra, é que eles teñen unha estrutura e teñen uns medios de comunicación e se nós nos poñemos a facer todo de xeito asambleario, que é de onde eu veño, repito, eu veño desa cultura política, pero tamén son consciente de que o contexto é o que é, as eleccións non as marcamos nós, nin desgraciadamente cambiou moito o conto, pero as regras do xogo siguen estando marcadas por outros que non estamos nesta sala. Non teño moito máis que engadir, simplemente que hai fanboys e hai fangirls tamén, non? Afortunadamente, que me dicía, creo que decía Yolanda tamén, non? É importante, sobre todo cando non son artificiais, son naturais, non? Quero decir que xente que está nos movimentos cidadáns, que está nos movimentos que a xente, que son xente representativa de algo, non? É dicir, que detrás deles hai algo, que representan algo, non? Que non son elementos artificiais, non? De eso habría con moito que falar tamén, que son moi maior. Entón, o que quero dicir, que xa me lembro, xa, para rematar, o tema de, me parece que o compañeiro que falou de Marea, hai un tema que non falamos, que penso que tamén é moi interesante, que son as relacións dos medios de comunicación con as novas fórmulas políticas que están aparecendo en Galicia, non? Esa terrible, non? Relación que se está, ese pulso continuado, agotador, que o que fai é desinformar, enredar, etc., non? E que eso, de algún xeito, temos que aprender a xestionarlo, non? Sobre todo por a nosa parte, porque eles saben perfectamente o que teñen que hacer e, además, teñen o poder nas súas mans, non? Ah, nada máis, moitas gracias. Non hai tempo para máis, porque senón xa lle comemos tempo a mesa seguinte. Vos falabades de cambiar o réxime, que hai que cambiar o réxime, pero falabades de 1978. No réxime que ven dado desde 1978, o que creo que hai que cambiar é o réxime que ven desde 1876, desde a quenda pacífica de partidos, que tanto denunciaba o Partido Socialista Obreiro Español, e no que se acabou convertindo nun aparato, nunha parte dese aparato, dese sistema deste país. Eu creo que a transición a democracia a estamos vivindo todos e todas nós acabamos de vivir en estas últimas eleccións, porque nunca nunhas eleccións xerais houve tantos partidos. De feito, se dicía, hai representación de 11 formacións, nunca houve tantas formacións nun Congreso dos Diputados, igual na Segunda República, pero supoño que tampouco, ¿no? 11 formacións políticas ou 10 ou as que foran que tiveron representación. Eu creo que a transición a democracia é agora, e creo que o réxime que hai que cambiar completamente é agora, o réxime que ven dende 1876 ata 2015. Ese réxime é o que hai que cambiar, e é o que lle temos que dar a España, que lle temos que dar aos nosos fillos. Ten que vir dada de nunhas eleccións xerais e de nunhas eleccións autonómicas, nas que os objetivos a corto plazo son votar a casta, digamos, e os objetivos a largo plazo son destruir para construir, destruir o que había para construir algo novo para toda a ciudadanía de España, ¿no? E por eso a transición a democracia veo ahora, ¿no? Vale, moitas gracias. Moitas gracias pola intervención e a todos vos por estar aquí, e a todos vos e vos por estar aquí. Imos agora coa cuarta mesa, camiñar dende a diversidade para construir un estado plurinacional.